Soy Inés de Malaservas de Noia e esta xornada de hoxe é que me quedou genial, porque estamos montando a páxina, fíxome aclararme moitas ideas e definir cousas que tiñen dúda. Recomendable 100% para quien esté arrancando así, como estamos nós. Yo la recomendaría sí o sí, porque me ha parecido súper interesante, y escuchar a Roberto porque, bueno, es un crack, las conocía así de oídas, pero llegó la hora de acabar y no pensé que todavía estábamos empezando, así que, bueno, genial. Y a ver si se impulsa el rural gallego, hombre, que yo no trabajo en el rural, pero creo que tenemos que hacer todos algo. Por nada, viñemos a facer unha reunión máis que nada entre amigos, das que o principal foi transmitirnos a emoción que temos que ter para emprender un proxecto no rural. Enseñarnos técnicas de marketing para saber manexar as redes sociais e nada, unha experiencia moi agradable compartida con todos eles. Ola, son Mar da Despensa das Abellas e estuve participando nas xornadas de Casagrande de Xanceda, que por certo foron moi interesantes. Para empezar, porque nos xuntamos un grupo de productores e tendas ecolóxicas, estamos todos no mesmo barco. E para seguir por toda a información que nos dou o profe sobre redes sociales, páginas web e como enfocar o noso negocio neste mundo que vivimos virtual. Ola, chamo Adrián, teño 21 anos e vin estas xornadas porque eu no futuro quero ser emprendedor, quero facer o meu proxecto e gracias a estas xornadas podo ver a pequena visión do mundo e como poder empezar a facer o meu proxecto. Eu recomendaría estas xornadas porque planifícache moi ben os pasos a seguir no teu próximo futuro.